patrimonio mundial, non? A verdade é que, a parte da vosa benvida, quería comenzar explicando que Rebeca Palacorrotea, que é a coordinadora da sección de patrimonio, por unha obriga laboral non prevista, non pode estar agora connosco, pero se incorporará ao longo do día, pero, bueno, deixou o recado aquí ao Tenxo e a Nieves e eles falarán despois diso, non? É dicir, nesta conmemoración do día propio, non? Porque realmente temos outras actividades ao longo da semana da que logo falaremos, nesa conmemoración realmente coinciden varios temas que desde o punto de vista do Consello da Cultura Galega nos interesan de maneira especial, non? Parece como que buscáramos varios motivos para que se concentrasen justamente na xornada de hoxe, non solamente a nosa atención permanente ao patrimonio material e inmaterial, a todos os tipos de patrimonio, tamén os que podan caer nunha banda difusa entre un e outro, non? Que sempre nos interesan, sempre nos interpelan e fan que teñamos ao longo de todo o ano sempre unha programación nesta liña, aparte da nosa liña tamén de elaboracións de informes diversos que teñen relación co patrimonio. Está naturalmente todo o tema migratorio e en particular a nosa atención ás múltiples formas e múltiples destinos da emigración galega ao longo dos séculos, tanto aquela emigración primeira que formaba parte das camiños de exploración e conquistas, se pode chamar desa maneira, ou xa todas as migracións que se produciron nos séculos seguintes por razóns de moi diverso tipo, como as que se están producindo neste momento, unhas novas vagas migratorias con unha tipoloxía de migrantes fundamentalmente novos, moi diferente da tipoloxía da migración tradicional. Todos os tipos de migración galega nos interesan e todos traballamos arreo e proporcionamos non solamente coñecementos sobre esas vagas migratorias, senón tamén sobre o patrimonio que xeran e sobre os problemas que uns e outros deben afrontar. E logo está naturalmente esa liña tamén para nós sempre privilexiada de relación cos países de lingua portuguesa e co Portugal de maneira principal. Por tanto, son varias as razóns que conflúen no noso interese polo tema que nos convoca hoxe e eu non quixera deixar de salientar a importancia tamén dese subtítulo, desa solidariedade e cooperación transfronteriza na Gaia Seca, que se manifesta de múltiples maneiras, tanto a nivel máis microlocal como tamén no momento dos grandes conflitos, como esa fronteira foi unha fronteira que deixou pasar nunha dirección ou outra os que fuxían de situacións dramáticas nos países respectivos. Tamén unha fronteira que consolidou de alguna maneira unhas relacións de tránsito que se debían, en algúns casos, ás especialidades intercambiables entre os habitantes dunha e outra, os xaranchíns portugueses, por exemplo, que percorrían toda Galicia, ou eu que son de familia de panadeiros, os palistas eran sempre portugueses, non me pregunten por que os portugueses da área do Miño eran millores palistas para enfornar que os galegos estaban do lado da cá, e así hai outras especialidades cruzadas que fai que os galegos sexan vistos do outro lado como máis especialistas en algúns tipos de cousas e ao revés, xa falamos, por exemplo, os afiadores e demais, e non só. Pero tamén unha raya que se consolidou co contrabando, por exemplo, é dicir, todos temos
temos de un lado e do outro múltiples historias de contrabandos varios que tamén van creando unha sociedade coas súas complicidades de un lado e do outro. Pero de todo iso e de outras cousas falarás ao longo do día de hoxe e eles teñen a palabra a partir deste momento. Eles son realmente os organizadores da xornada de hoxe. Eles poderán falar de cales serán os obxectivos e cales son as expectativas que teñen depositadas na xornada con millores palabras que as miñas, e deixo-vos con eles agradecéndolle tanto a eles o traballo feito en nome de toda a sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, e tamén os relatores, varios estades aquí, que aceptastes partillar connosco o vosso coñecemento, a vosa experiencia, e que nos ides dar con toda certeza unha conmemoración do Día Internacional do Patrimonio Mundial á altura do seu merecemento. Bos días. En primeiro lugar, en nome de Rebeca Blanco, lerei un breve texto que nos suministrou. Inscrita dentro das actividades organizadas este ano 2022 pola sección de Patrimonio, hoxe, na propia celebración do Día do Patrimonio Mundial, ten lugar nesta sede do Consello da Cultura Galega a xornada Patrimonio Material e Inmaterial da Emigración Galega a Portugal, séculos XVIII e XIX. A solidariedade e cooperación transfronteiriza na Raia Seca, xornada que pretende poñer o foco na investigación da emigración ao país veciño, a Portugal. A xornada contará con especialistas de diferentes disciplinas de ambos lados da fronteira que reflexionarán sobre a emigración galega a Portugal como fenómeno histórico e social no que destacan as redes relacionais de solidariedade que se foron tecendo no tempo, o intercambio económico-cultural, a cooperación e a identidade raiana, mais tamén no patrimonio material e inmaterial que xerou aquela e que precisa dun traballo de valorización e difusión o que pretenden contribuir estas xornadas coordinadas polos membros da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, Nieves Amado e Hortensio Sobrado. Mais queríamos destacar a presenza nas mesmas de Antonio Lourenzo Fontes, coñecido como Padre Fontes, quen se pode considerar en si mesmo, se non o permiten, unha mostra do patrimonio inmaterial raiano. Será unha oportunidade escoitar a este sacerdote, historiador, escritor e hoteleiro que en 1983 impulsou o Congreso de Medicina Popular de Vilar de Perdices, que xa celebrou a súa edición número 36, no que xuntando o sagrado e o profano, o Padre Fontes, natural de Cambeces do Río, humanista e solidario, transformou o misticismo nunha atracción turística. Estas xornadas pechan un ano no que a nosa reciente mirada ao papel das mulleres no ámbito do patrimonio da sociedade, a través da cuarta edición do ciclo de cinema galego-portugués, tamén se celebrou en Terras Raianas, en Merín, onde entre os días 27 e 29 de outubro podemos visualizar unha serie de audiovisuais centrados na morte e na dor e no papel que as mulleres xogan nestes eidos, nas súas miradas persoais e íntimas que percorreron, sobre todo, a inmaterialidade patrimonial desta complexa realidade que nos une a galegos e portugueses na lingua, nas prácticas, nos tempos, no feminino. Pecharemos no mes de novembro un ciclo de actividades focalizado na diversidade do patrimonio, especialmente no patrimonio inmaterial, mas tamén na importancia de abordar o patrimonio desde a óptica da sociedade, que construye esa mesma diversidade. O primeiro encontro monográfico do Patrimonio Cultural de 2022 abordou os centros interpretativos como lugares de educación e formación da cidadanía nos espazos rurais, celebrado na Pastoriza, e as xornadas que se celebrarán os próximos días 18 e 19 de novembro en Monforte de Lemos, o Colexio da Nosa Señora da Antigua, un exemplo de educación patrimonial, que repousarán nun proxecto de educación patrimonial, pechan o ano no convencimento de que só a través do compromiso social que invista na educación patrimonial conseguiremos poñer o patrimonio no centro das políticas culturais. Este é o texto que nos suministrou Rebeca, a coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais. Pola miña parte, como co-coordinador das xornadas, en primeiro lugar, como coordinadores das xornadas, tanto Nieves Amado como máis eu, queremos mostrar o noso agradecemento ao Consello da Cultura Galega polo seu patrocinio, pola organización das xornadas, tanto a súa presidenta, Rosario Álvarez, como a coordinadora da sección, a
Rebeca Blanco, e tamén a toda a área de actividades, a Rosa e a Xosé, polo seu traballo. Tamén quero agradecer eu particularmente aos 4 ponentes da primeira sesión desta mañá que coordino a súa disponibilidade para estar hoxe con nos en Santiago de Compostela. Os profesores Domingo González Lopo e Camilo Fernández Cortizo, compañeiros e membros da área de Historia Moderna da Universidade de Santiago, e especialmente os queridos colegas que nos visitan desde terras portuguesas, a doutora Aurora Botao Rego, da Universidade de Porto, e a Carlos Pazos Justo, da Universidade do Miño. Os 4 ponentes forman parte dun proxecto de investigación do Ministerio de Ciencia e Innovación, dirixido por Camilo Fernández Cortizo, españoles en Portugal, 1715-1868, migración laboral e exilios políticos. E son especialistas no tema central desta sesión, que é a migración laboral e política dos galegos en Portugal entre os séculos XVIII e XX. Como é sabido, Galicia é terra de migrantes e conta cunha historia migratoria de varios séculos. A historiografía ten analizado con certo detenimento algúns fluxos migratorios, sobre todo os dos galegos a América nos séculos XIX e XX, e tamén os fluxos a Europa, fundamentalmente desde a década de 1960, porén, prestou moi pouca atención e tardou bastante en interesarse pola investigación da emigración galega a Portugal, un fluxo migratorio que se consolida, como é sabido, fundamentalmente desde o século XVIII e que terá continuidade hasta os anos 60 do século XX, aínda que moi pouco coñecido pola gran maioría da sociedade galega actual. Trátase dunha migración alimentada fundamentalmente por razóns de tipo económico, de xentes que saían de Galicia para gañarse a vida, ben como xornaleiros, como criados de laboura no sector agrícola ou vitícola, como mariñeiros, como pescadores, como canteiros, como pedreiros na sección da construción, ou ben como criados, mozos de cordel ou augadores, entre outros traballos ou oficios non cualificados que desenrolaban en cidades como o Porto e Lisboa, entre outras. Pero tamén unha migración por motivos políticos, por xentes que fuxían froito dos exilios da primeira metade do século XIX, razóns que levaron a milleiros de galegos e de galegas a cruzar a raya fronteiriza. Mais esta raya galego-portuguesa, tanto a raya mollada como a raya seca, é unha liña divisoria, unha fronteira administrativa que teóricamente separa, pero que na práctica tamén une, pois é permeable. É unha liña de convivencia, unha liña de intercambio, de ósmose, de hibridación en todos os sensos. Os antigos povos promiscuos e o couto mixto son un claro exemplo desas conexións seculares que existiron a un lado e outro da raya, tanto económicas, sociais, culturais. A parte dos seculares intercambios comerciais, laborais e sociais, a raya non constituía un obstáculo para as migracións intrapeninsulares, que fluían a un lado e outro da raya, o calor das oportunidades do mercado de traballo, nun movimento en dous sentidos, de Galicia a Portugal, pero tamén de Portugal a Galicia. Os intercambios mutuos e as repercusións económicas, pero tamén políticas e socioculturais da migración galega a Portugal foron múltiples. En un marco interdisciplinario, plural, nesta sesión da xornada, reúnense especialistas dun lado a outro da raya, co objetivo de reflexionar sobre esta trayectoria histórica de migración galega a Portugal, acerca da difusión, da valorización dos múltiplos elementos do patrimonio material e inmaterial ligados a esta migración. E xa para rematar, quero agradecer a todos os asistentes na sala a vosa presenza. Espero que as xornadas sexan interesantes e productivas para todos, para os ponentes, para o público. Nada máis, moitas grazas. Cedolle a palabra a miña compañeira, a co-coordinadora Nieves Amán. Gracias. Bos días a todas e a todos. Gracias, Rosario, presidenta, e gracias por as túas palabras. O meu programa de coordinación pola tarde vai se desenrolar pola tarde. Entón, agora só quero engadir un pouco como plantexei o perfil dos ponentes que van a estar pola tarde, que sabedes que é sobre a solidaridade e a cooperación na raya seca.
Entón, bueno, a propósito, quixen elexir uns invitar, que aceptaron todos en vir, uns perfis de investigadores que son ao mesmo tempo investigadores, pero son ao mesmo tempo rayanos. Todos son arrayanos, os que veñen pola tarde. Entón, son persoas que viven a un lado e a outro da Raya Seca, e entonces vamos a tratar con eles a materialidade e o patrimonio inmaterial, sobre todo o patrimonio inmaterial que polo momento é máis coñecido, digamos, o patrimonio inmaterial da Raya Seca, inda que tamén hai patrimonio material do que nos vai a falar o primeiro poñente da tarde, que é Andrés Domínguez, un rapa novo recén licenciado, que ainda está facendo o máster aquí en Santiago en arqueoloxía, pero que fixo un traballo de grao interesante para min, pequeno e tal, porque el é xusto da raya de Raval, que é un pobo que está en Oimbra, que está a 100 metros de Vilarello da Raya, é dicir, debe ser dos povos que están máis cercanos de outro pobo xa do norte de Portugal, e que teñen moitísima interacción de todo tipo, non? Entón, el, como rayano, fixo un pequeno traballo de investigación sobre a materialidade da raya, porque a plasmación da raya no territorio, digamos, que é pouco coñecida, en realidade, e non hai demasiado, e entón, por exemplo, a foto que temos aquí nos programas é unha foto del, que é un dos fitos antigos. E, bueno, eu non vou a desvelar, pero, bueno, é curiosa a reinterpretación que se fixo actualmente destes fitos, que non vou a revelar porque non lo vai a contar el pola tarde, non? Logo, temos os demais, son todos de patrimonio material. Bueno, o Padre Fonte xa o coñecedes. Non foi moi doado traelo aquí, de feito, terá que vir, creo que ven algún asistente con el da Cámara de Montalegre, porque, bueno, a súa saúde é precaria e ten algún problema de comunicación que espero que comprendades se surxe algunha dificultade, non? Para iso veñen xa algún asistente con el. Pero, bueno, el, como reflexou Rebeca nese texto, é patrimonio inmaterial vivo da Raya Seca, digamos que a alma mater, definido como a alma mater do Barroso, non? El prestouse enseguida, en cuanto yo dixen, a vir, sí que é verdad que tuven que ir a Vilar de Perdices, porque a comunicación por os medios que temos nós normales, por teléfono, por email e tal, pois non atende moito a eso, entón tiven que ir ali varias veces, pero desde o principio xa me dixo que sí que viña. Despois hubo algunhas dúbidas, porque non sabía se tiña que dormir aquí en Compostela e tal, pero, bueno, o feito de que non esteven de saúde non quere decir que non poda vir, porque está lúcido. Eu preguntei ali aos seus amigos de Vilar de Perdices e a outra xente que o coñece si era convinte que viña, e dice sí, a ver, el lo único que ten algún problema de mobilidade e de comunicación, pero está lúcido e a súa enfermedade non lle impidir. De feito, un dos días que estuve en Vilar de Perdices, el xa estaba noutro congreso por ali no sur de Portugal, non me acordo, cerca de Coa ou por aí. Bueno, el virá a última hora da tarde, pero antes de él tamén estará Xosé Rodríguez Cruz, que é outro arrayano que é da Gudiña, autodidacta, etnógrafo, ten moitas cousas publicadas, é colaborador do Padre Fontes, publicou con el un libro que se chama Mitos e Crenzas da Raya Seca, por exemplo. É unha persona moi humilde dentro da súa sabiduría, pero que ten pateado a raya moitísimo. El, sobre todo, coñece toda a Raya Seca, sobre todo, non? Pero digamos que por ser da Gudiña, o que ten máis cerca da súa vivenda, da súa zona onde vive el, da Gudiña, son a terra os distritos de Viñais e de Bragança, non? Entón, vainos a falar dos acubillos, inda que el sabe moitísimo e ten moito publicado sobre a Raya Seca. Neste caso vai a falar dos acubillos solidarios que se refiren sobre todo, creo que a posguerra, non? Aos fuxidos de aquí de Galicia para Portugal. E despois están as rapazas estas de Verín, que tamén son rayanas, Miriam, Iris e Andrea, que se dedican ao audiovisual e que nos van a presentar o documental A Memoria da Raya, que
vai a tratar, é dicir, creo que non van a proxectar o documental enteiro porque non cabería no tempo que temos para eso, pero sí que o van a diseccionar, supoño que por partes, a diseccionar os temas que tratan, que sei que tratan o contrabando, elas basanse en entrevistas personais, e sei que vai a tocar o tema do contrabando e creo que é algo do tema dos sucesos de Cambedo, ali na Raya, un dos povos promiscuos. Estas rapazas, que son moi novas, pois, por exemplo, presentaron nas xornadas precisamente organizadas polo Consello que se celebraron outro día en Verín, presentaron outro documental que fixeron elas, que é un documental sobre as mulleres da Raya, que se chama Arraigadas á Terra, que nos deixou impresionadas, a verdad que estaba moi ben. Pero neste caso, o que convén a estas xornadas é este que nos van a presentar, que é a Memoria da Raya. E, por a miña parte, nada máis, iremos falando ao longo do día de máis temas ou do que vos surxa ou que irades preguntar. Pois, ben, pois, moitas gracias a todos. Entón, imos xa chamar para a primeira mesa, domingo